Bo día. A AP9 e a AP53 son dúas autoestradas fundamentais para a mobilidade en Galiza. A peaxe da AP9 e a da AP53 teñen responsáveis dolosos. E digo responsáveis dolosos porque foron decisións políticas do Partido Popular as que provocaron que teñan as peaxes máis caras do Estado e os sistemas concesionais máis longos. E insisto no de doloso polas dúbidas que hai da legalidade da concesión, da prórroga da concesión da AP9. Unha AP9 que hai moitos anos que tiña que ser galega, libre de peaxe e que as decisións políticas do Partido Popular levaron á situación na que está. Pero tamén a AP53 é unha autoestrada central de Galiza que ten de responsabilidade político o Partido Popular. É o goberno do Partido Popular o que fai que esta autoestrada teña a peaxe máis cara do Estado. E grazas ao traballo político e social do BNG, grazas á insistencia política e tamén a unha parte moi importante da sociedade galega que loita contra esta injustiza, podemos comunicar hoxe dúas boas noticias. Unha, que o 23 de decembro aprobaránse no Consello de Ministros e Ministras o decreto que vai facer que a partir do 1 de xaneiro entren en vigor as bonificacións da AP9. Isto vai supoñer que para os usuarios habituais desta autoestrada teñan unha rebaixa do 75%, que é unha rebaixa importante. Non é o obxectivo que queremos acabar como BNG, que sexa galega e libre de peaxe, porque unha estafa xa a pagamos moitas veces, pero tamén que no primeiro trimestre do ano 2025 haxa ou non novos orzamentos xerais do Estado, estarán en vigor as bonificacións para a P53. Estas bonificacións tamén suporán unha rebaixa do 75% para os usuarios e usuarias habituais, que son moitas as persoas que se moven por ela para ir traballar. Por poñer un exemplo, esta rebaixa do 75% vai supoñer que unha persoa que faga o traxecto Santiago-Lalín para ir e volver ao seu posto de traballo pasará de pagar 13,4 euros diarios a pagar 3,35 euros diarios. Seguiremos traballando para que esta tamén sexa galega e sexa libre de peaxe, pero, co traballo político do BNG en defensa dos intereses dos galegos e das galegas imos conseguindo avances que o Partido Popular nunca conseguín, senón todo o contrario. O único que fixo o Partido Popular, gobernando aquí e gobernando na Galiza, foi que tivésemos as autoestradas cos períodos concesionais máis longos, de dubidosa legalidade e coas portaxes máis caras.